Estamos na solaina do Monte Lapido e aos nosos pés temos o río Ulla. O primeiro que temos que ter en conta é o seu tamaño. Mide 130 kilómetros e así pasa a ser o terceiro río máis longo de Galicia, despois do Sil e do Miño. Aínda que o seu comezo está na provincia de Lugo, o seu trazado acaba aquí, entre as provincias de Coruña e de Pontevedra. Os últimos 15 kilómetros do Ulla son navegables e podenche parecer que non son moitos, pero foron fundamentais porque deron lugar ao nacemento de Santiago de Compostela e a todo o que é a cultura xacobea. Iso que ves son pesqueiras, unhas construccións tradicionais para facilitar a captura dos peixes durante o seu remonte no río. Nos buracos colocan unhas redes chamadas cangallas que se empregan para a pesca da lamprea. Tamén é importante pola cantidade de auga que leva. Iso que cando nace é como un fiño de auga nada máis, pero cando pasa por Palas de Rei o seu pulo aumenta e pasa a ser isto que ves agora. De aí a súa importancia histórica. E despois, cando Compostela medra ata converterse nun importante centro de poder, permite que a cidade teña acceso ao mar. O Ulla era unha autoestrada fluvial cara ao Océano Atlántico. É un río de pescadores, pero podes vir buscar emocións fortes. Podes facer rappel, rafting, kayak, hidrospid, mesmo puenting. Podes ir a algunha das praias fluviais que hai na beira do Ulla ou podes darte un bo baño, botar unha sesta á sombra das árbores ou facer sendeirismo.